Hoxe vai dar moito xogo nas parroquias este evanxelio porque trata das cabras e as ovellas, e ao mellor se lanzan así algunha mensaxe subliminal por aí en donde somos naturales cada un de nós. Pero hai que ter en conta unha cousa, porque hai unha diferencia que o Señor nos quere transmitir poñendo esta imaxe das cabras e das ovellas. Eu recordo nunha parroquia un camioneiro que debía de ver moi mal xa, estaba un poquinho malí. Preguntoulle ali a un que estaba ali pola beira rúa un poquinho paseando e dixo: oiga, e aquí nesta aldea haberá algunha vaca negra ou algún cabalo negro ou algunha cabra negra? Non, aquí non hai ninguna. Logo non sei se debín atropellar ao cura porque algo me pasou aí que choquei con algo negro. Despois se aclarou que era un destes envoltorios das alpacas, o sea que non había ningún problema. Pero quero decir con isto que hai unha diferencia, porque a ovella parece que ten de sí unha especie de mansedumbre e humildade distinta. Xa decimos aquí en Galicia que a cabra truca, porque empeza en vista e aí non razona nada, non? É distinto, pero fíxense que hoxe estamos celebrando a Xesucristo Rei, e queremos, sin dúbida, que sexa o noso Rei absoluto, que ninguén máis reine sobre nada de nós. E fíxense que o Rei normalmente é o primeiro, sempre é o primeiro nun estilo así, polo menos do que coñecemos nesta terra. E as lecturas nos din de que maneira o Rei de primeiro. Na primeira lectura di que o primeiro en axudar, en buscar, en ir polas ovellas que o necesitan. Canto nos tranquiliza eso, pensar que está sempre pendiente de todos nós para nos guiar polo bo camiño. O Rei, sobre todo en aquelas guerras que se facían antes, normalmente, empezou sendo o primeiro que iba adiante dos exércitos. Había que luchar, alá vai el primeiro. E iso foi o que lles fixo grandes tamén durante a historia da humanidade. O noso Rei Xesucristo é o primeiro, según a segunda lectura, que vai na batalla contra a morte e resucita de primeiro, consigue o triunfo de primeiro. Tamén moi esperanzador para todos nós celebrar eso hoxe. E o Rei, quizá no Evanxelio vese apropiadamente, cando ten a victoria asegurada, é quen reparte a aqueles que lle axudaron. Ti axudastesme nesta campaña? Para ti tales terras, tal botín, tales ganancias. E isto nos dá tamén esa esperanza de participar co Señor nos bens que ese noso Rei Xesucristo obtén para todos nós. Recordo unha anécdota moi riquiña, porque aquí hai que pasar a outro sitio, Aquí temos que pasarnos a este lugar. Fíxense, está aquí nos meus pés, é un felpudo deses de... Este tempo fai moita falta, co barro que hai por aí con tanta chuvia. Pero esta é unha maneira gráfica que ten o noso Rei de reinar, curiosamente, non pola forza, senón poñéndose ao noso servicio, aos nosos pés, para podernos servir con humildade e poñerse a nosa disposición. Un soldado dos americanos, destes que son así moi fachendosos, iba un día en Suecia en autobús, hai tempo, xa hai anos, e contan que, falando así, lle decía o que iba ao lado: sabe usted, Estados Unidos é o país máis democrático do mundo, pode ir un calquera ali a Casa Blanca e fala co presidente dos Estados Unidos, pídelle a dir os seus problemas e tal, e dixo que iba ao lado: oh, eso non é nada, aquí en Suecia o rei vai no mesmo autobús que os demais paisanos. E ao baixar, o soldado enterouse de que tiña ao lado o rei Gustaf de Suecia, para que vexan vostedes. Ese é o estilo do noso rei, o estilo de quen vai xunto a nós. Na Eucaristía temos aquí o amor do rei, o noso servicio, e por eso podemos decir: este é o primeiro día do resto das nosas vidas.